Hola, moi bos días. Aquí estamos, 14 de maio, en Boiro, na canle de Sergio, o youtubeiro. O que quería comentarvos hoxe. Hoxe, 9 da mañá, levanteime, almorcín. Estaba almorzando e chegame unha mensaxe. Donde me di: o 5G daña o noso sistema inmune. Mi madriña, pero como... E dixen, como é isto posible? Puxeme a investigar e agora vou a desfacer ese argumento. Vamos ao logo. 5G non é perigoso, polo menos non máis que as ondas que estamos a usar hoxe en día, e que en 2014 a Organización Mundial da Saúde explicou que non supoñía ningún risco. Como xa ocorreu tantas outras veces, trátase dunha reacción ante os avances, como xa ocorreu co Wi-Fi, os produtos químicos ou as vacinas. A tecnoloxía 5G require o uso de novas estacións e antenas, pero da mesma maneira tamén necesita niveis de enerxía menores que no 4G. Segundo a Comisión Internacional de Protección de Radiación Non Ionizante, unha organización independente e recoñecida pola OMS, o nivel máximo de radiofrecuencia ao que alguén podría estar exposto polo 5G ou calquera outro sinal en áreas comunitarias xerais é tan pequeno que non se sofreu ningún aumento de temperatura ata a data. Da mesma dirección apunta a FCC, quen a través do seu director explicou nunha carta o impacto do 5G e a súa posición. A FCC basíase na experiencia das asociacións e organizacións de saúde para os niveis apropiados de exposición. Estas institucións teñen unha ampla experiencia e coñecemento en temas relacionados con radiacións e pasaron unha cantidade considerable de tempo avaliando os datos científicos publicados en estudios sobre os límites de exposición apropiados.